A Deputación iniciou este luns os traballos de estendido de aglomerado no tramo inicial da estrada provincial que dá acceso á praia de Silloi no Vicedo. As obras afectan o primeiro quilómetro e medio desta vía, que é o treito que descorre pola zona urbana do municipio Mariñán. En concreto, o que vai desde a rúa Rosalía de Castro ata a igrexa de San Esteban. A institución provincial inviste 170.000 euros nesta actuación, que consistirá na mellora da drenaxe, a pavimentación con aglomerado en quente e a reposición da sinalización. Estes traballos terán un importante impacto no Vicedo, xa que esta vía é moi empregada tanto por visitantes como pola veciñanza. Por unha banda, no tramo urbano, dá acceso directo a varios negocios. Ademais, a estrada, de preto de 5 km de longitude, comunica a vila ca praia de Silloi, unha das que ten máis afluencia neste concello. O plan de mellora de Estradas 2025, dotado con 15,5 millóns de euros, contempla no Vicedo actuacións noutras dúas vías provinciais que comunican varias parroquias, como Suegos, Falcoeira e o Cristo de Portapena. En total, a institución destina este ano 500,000 euros a diferentes melloras nas comunicacións neste municipio.